O Pleno de Ribeira aprobou o pós-2026, un plan que mobilizará máis de 1,3 millóns de euros á Deputación da Coruña entre gasto corrente e investimentos en obras nas parroquias. O documento saiu adiante por unanimidade coa coincidencia dos grupos en que calquera investimento para a veciñanza é positivo, aínda que non exento de críticas. O resto da achega irá dirixida a investimentos en obras repartidas polas parroquias, atendendo a criterios de equilibrio territorial, interese público e participación cidadá. Neste caso, temos un total de 1.305.833.084 euros. Neste caso, temos, pois, unha parte que vai a financiamento de investimentos. Neste caso, estamos a falar de 500.314,96 euros. Neste caso, logo paso a relatar, se lles parece, o que son as inversións que imos a incluir na proposta que fai a Alcaldía. Por outro lado, temos tamén unha parte que adicamos a gasto corrente. Estamos falando de 805.518 euros que se imputarán a cubrir os gastos do contrato de limpeza viaria. Entre as actuacións previstas destacan a construción dunha nova pista polideportiva no Colexio de Olveira, a pavimentación e mellora de servizos no Camiño do Carballal, a instalación de rede de pluviais en Artes para evitar inundacións, a renovación do Parque Infantil de Corrubedo e a pavimentación de varios camiños en Oleiros. A través do post complementario inclúense tamén actuacións en diversas parroquias como Aguiño ou Castiñeiras. Dende o PSOE amosaron o seu desacordo coa orientación do plan, ao considerar excesiva a porcentaxe destinada a gasto corrente fronte aos investimentos. Os socialistas reprocharon ao goberno local que incremente unha partida que antes criticaba e que deixase fora actuacións que foran defendidas no pasado. Nos parece tamén un exercicio de coherencia que parece que falta por parte do goberno, xa que, bueno, fan todo o contrario do que antes nos decían que facíamos mal. En primeiro lugar, o gasto corrente respecto ao ano pasado aumenta, o gasto en inversión en obras descende, pero non só eso, sino que, bueno, se nos vamos a gastos concretos, por exemplo, parte do seu executivo dicía anteriormente que o gasto do POS debería dedicarse a algo que estou de acordo, debería dedicarse ás parroquias. Por exemplo, Aguiño, que baixa dos 169.000 do ano pasado aos 114.000. É un descenso dun 32,5%. E, por exemplo, Ribeira, ao centro, pasa de 83.000 euros o ano pasado a 141.000 este ano, é dicir, máis de 58.000 euros, é dicir, un aumento de casi un 70%. É dicir, estamos centralizando a inversión en vez de levála ás parroquias. Pola súa banda, o BNG valorou positivamente o reparto dos fondos polas parroquias e a aposta por mellorar servizos básicos, aínda que reclamou máis investimentos e criticou a falta de diálogo do Executivo local. Os nacionalistas tamén advertiron de que o Concello está asumindo competencias da Xunta, como no caso do Colexio de Olveira, en detrimento de outras demandas veciñais históricas. Eu creo que Ribeira necesita seguir apostando por levar eses servizos básicos, mellorar as infraestructuras e os equipamentos públicos dirixidos á veciñanza de Ribeira, nomeadamente aquela que vive no rural, porque teñen que ter os mesmos servizos independentemente de onde vivan. Pero vayamos a analizar un pouquiño máis a proposta. Se nos paramos a ver esta proposta, confirmaremos algo que é evidente, que esa política en que impulsou o BNG durante a súa etapa no goberno municipal era a correcta, a pesar de todas as críticas que temos sufrido por parte do Partido Popular. E hoxe vemos como priorizar as pavimentacións, os saneamentos, as dotacións de auga potable ou coidar dos equipamentos públicos, nomeadamente os parques infantís, era a política correcta, avalada pola veciñanza de Ribeira. Con todo, o pós-2026 quedou aprobado, abrindo a porta á execución de 9 actuacións por todo o municipio ao longo dos vindeiros meses.